Ei, hola, un saúdo a todas. As fraternidades de Dragal. Somos alumnado de primeiro E. Do CPI da Cañiza. A Cañiza encontrase na comarca da Parará, No sur da provincia de Pontevedra. Está limitando con Ourense, máis que Portugal. a comarca está integrada por 4 concellos: A Cañiza, Arbo, Crecente e Covelo. Aquí as festas máis famosas son A festa de Samón na Cañiza, a festa da Lamprea en Arbo, a festa do Pita a Brasa en Crecente a festa do churrasco en Covelo, que bo! e 2 veces ao ano celebramos a Gran Romaría da Franqueira na Cañiza, onde acode a xente de todas as partes. Mesmo os dragóns. Sabedes que... Na Cañiza tivemos a primeira alcaldesa republicana en Galicia. Sampaio, o neno mártir, naceu en Aldeos, en Crecente. Joel, porteiro do Valencia, é originario de Arbo.